Ben, bo día a todos. Imos comenzar o pleno extraordinario do 9 de decembro de 2025. Son as 10:33 minutos, con unha única punto de orde do día, que sería a solicitude de participación no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, concretamente o AD4/2025 da Deputación da Coruña. Informa a secretaria. Tendo en conta que o Pleno da Deputación Provincial da Coruña, con data 29 de novembro de 2024, aprobou as bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos Post-Plus 2025, que se destina aos 93 concellos da provincia, cuxo texto íntegro foi publicado no Boletín Oficial da Provincia número 233 do 3 de decembro de 2024, vista a comunicación da Deputación Provincial da Coruña con rexistro de entrada en 2476, de data 3 de outubro de 2025, no que se traslada que o Pleno da Deputación, na sesión que tivo lugar o 3 de outubro de 2025, aprobou a modificación das bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos Post-Plus 2025, para engadir a base 15 coa finalidade de regular o Post-Plus adicional 4 2025, destinado aos 93 concellos da provincia, correspondendo ao Concello de Cabanas, unha achega de 124.674,11 euros. Visto o proxecto Execución de muro de contención nun tramo do Camiño das Viñas, redactado polo enxeñeiro de Camiños Antonio Durán Maciñeira, un orzamento de 102.911,95 euros e 21.611,51 euros, o que importa un total de 124.523,46 euros, considerando que, segundo o previsto nas ditas bases, a solicitude do Plan Provincial de Cooperación de Obras e Servizos de Competencia Municipal estará integrado necesariamente por un acordo plenario, segundo o anexo 1 recollido nas bases, e polo que esta alcaldía propón ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, participar na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, Post-Plus Adicional 4-2025, da Deputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega provincial asignada ao financiamento dos investimentos financieramente sostibles que se indican a continuación. Execución dun muro de contención nun tramo do Camiño das Cádivas, 124.523,46. Aprobar os proxectos de obras ou os pregos das subministracións que se relacionan nesta táboa. Declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución dos investimentos e que ten resolto todo relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. Comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal dos investimentos incluídos na anualidade de 2025, se houbera. Solicitar da Deputación Provincial da Coruña a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou subministracións incluídas no plan, que se entenderá aceptada coa participación do Concello no plan. Declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ningunha subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan, e no caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións, achégase o detalle de cada unha delas, acreditándose que a súa suma total non supera o 100% do seu importe. Autorizase a Deputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria da Tesourería e a Seguridade Social, nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. Facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Ben, antes todo o Consello imos ratificar a inclusión na orde do día, aínda que fixemos unha comisión en outubro para asegurar, de acordo, imos incluir este punto, pois ratificalo na orde do día. Votos a favor de incluir o punto da solicitude de participación no plan provincial que acaba de ler a secretaria na orde do día? Ben, e agora, pois... Hubo unanimidade? Non, abstencións unha, e votos en contra ningún, é certo, perdoa. Unha vez incluído o punto da orde do día, agora sí, xa está lido por parte da secretaria o punto, queda únicamente pois comentar a obra, como xa falamos na comisión de outubro,
ao muro de contención da curva das Cádivas, un muro de contención bastante alto, é o tramo da curva únicamente, inclúe aglomerado novo nese tramo, xa é coñecida evidentemente por todos, no tramo da curva, quero decir, inclúe o aglomerado no tramo da curva e refacer completamente o muro, un muro bastante alto, está falado xa en comisión, todos de acordo, non hai moito máis que decir, entendo, señora Rodríguez. Moitas grazas e bo día a todas e a todos. En primer lugar, acaban de ler un erro porque se refiren ao Camiño das Viñas e non é Camiño das Viñas, é Camiño das Cádivas, para que conste tal. Vale, estamos aquí a 9 de decembro. Parecen novos. Todos os anos a mesma historia. Todos os anos hai que aprobar o POS e todos os anos ten que pasar por pleno. O pleno, que é un órgano colexiado dos máis importantes, onde se aproban ou non asuntos importantes e imprescindibles para bon desenrolo do Concello e, consecuentemente, das veciñas e veciños. O pleno, nesta ocasión, deixa de cumprir coa súa función democrática ao ser convocado tendo un partido político, neste caso o PSDG-PSOE, en clara desventaxa pola dimisión de 2 concelleiros sin ter efecto as actas das novas concelleiras. O que se vai a tratar aquí, o que se está tratando aquí, non é, bueno, se non lles dá por meter algo por urxencia maiores, claro. Pois o que se está a tratar é un asunto que non ten moita discusión, porque é unha obra que se vai incluir no POS da Diputación, e como deberían de saber, ten que ser aprobada polo Pleno. E deberían de sabelo xa para o Pleno ordinario de fai 13 días. Pero non. Convocamos un pleno extraordinario e listo. Non esperamos a que cheguen as actas, dá igual. Hai que apurar, non vai a ser. Me gustaría preguntarlles cal era o puro deste pleno, tendo de plazo ata o día 30 para incluir esta obra no POS. E se tiñan tanto apuro como que se ve aquí hoxe, por que non incluíron no pleno ordinario de hai 13 días? Nada máis. Señor Varela. Sí, moitas grazas. Bo día a todas e todos. Pois nós desde o BNG celebrar que a Deputación teña estes tipo de plans que son con criterios obxectivos para todos os concellos igual, non como outras liñas de axuda, por exemplo, da Xunta de Galiza que premian concellos segundo a súa cor política. E dito isto, pois celebramos esta actuación que, como vimos demandando desde o BNG, desde os primeiros momentos nos que se detectaron os problemas aí, había que actuar e celebramos que por fin se actúe. Lembrar tamén que non é o único caso de estradas en condicións semellantes. Xa o dixemos reiteradamente, hai un exemplo bastante grave no Camiño das Modias, vaise facer unha pequena actuación ali, pero que non soluciona o problema que ten ese camiño, que é moi similar ao que ten aquí, con mesmo perigo e que urxe tamén unha actuación integral. Por lo tanto, pois, nos votaremos a favor da proposta, lembrando que hai outros sitios nos que tamén é imprescindible traballar. Señor Pérez Sardeña. Sí, bo día a todos e a todas. Neste caso, pois, estivémonos no que é a urxencia da inclusión do punto do día, porque nos sorprende que, sabendo que as bases son do mes de outubro, que o proxecto é do mes de xuño, que houve un pleno efectivo, houve unha comisión na que se falaron de unha serie de obras, unha serie de cuestións, no mes de, nese mes de outubro, tamén houve algunha moción encamiñada a ordenar como se tiñan que establecer as actuacións, pois aquí non vemos nada disso. Sí, efectivamente, falouse de que había que facer isto ou outro de máis alá, pero de momento non vemos ningún criterio obxectivo arriba da mesa que nos encamiñe a decir, pois isto é máis prioritario, isto deixa de selo ou aquilo. Simplemente estamos ao criterio exclusivamente dos representantes deste pleno. Nós pedimos expresamente que se sumase un criterio técnico. Claro, nós non temos por que opoñernos a ninguna obra, nin para diante nin para atrás, pero polo menos déanos unha explicación de por que non foi o pleno ordinario, por que se trae aquí nunha situación un pouco transitoria sen que poidan participar todos os concelleiros e concelleiras membros desta corporación. Hai vacantes
Por que non se respeta esa situación? Que está pasando? Moitas grazas. Mire, aquí inténtase ser todo o democrático, señora Rodríguez, posible. Este é o único punto do día e o traemos hoxe porque non queda máis remedio. Senón, non estaría nin hoxe e estaría no pleno de novembro se houvese sido o preferido por min. Non temos ningunha intención de andar polemizando con temas nos cales non hai consenso. De feito, repito, este tema foi tratado na Comisión de Outubro e eu creo que contábamos coa unanimidade deste pleno na hora de pedir esta obra neste plan de obras e servicios da Deputación. E de non ser así, pois intentaríase tratar de outra maneira, pero o único motivo de que este aquí é precisamente porque temos ese consenso e porque sábese que con máis ou menos xente había este consenso no pleno de outubro, co cal non se está non respetando a voluntade de ningún partido, porque isto foi tratado en outubro e ali o Partido Socialista estaba de acordo, ao mesmo que o resto da xente. O criterio que se segue para esta obra é o criterio de urxencia. Como ben falamos na Comisión de Outubro, esta curva das Cádivas pois, presenta un problema importante. De feito, hai ali algúns testigos que amosan que o camiño pois, o terreo estáse movendo e que require de unha actuación urxente e, polo tanto, é o motivo polo cal naquel momento xa dixemos que había que incluílo pois, naquela obra. Evidentemente, nós encantados de haber podido traer esta obra no mes de novembro no pleno ordinario. Non foi así porque no primeiro momento indicouse que podería ser por resolución da alcaldía e despois refrendado no pleno e posteriormente se cambiou, bueno, dende a Deputación cambiouse o parecer, tiña que ser levado primeiramente ao pleno, non valía refrendalo a posteriori, o pleno acababa en decembro e o expediente pois, estivo listo nestes días. O gallá podésemos traelo no mes de novembro, era un asunto que quedaba resolto, mas non tiña máis complicación. Non foi así e temos que facer agora isto. Bueno, pois mire, síntese a confusión, non é solamente do Concello, tamén por parte da Deputación, por non indicalo de maneira correcta e por ter indicacións contradictorias nun primeiro momento, pero non ten máis alá. En relación ao que dixo o señor Varela, en canto a Deputación os criterios obxectivos, permítame que lle diga, home, as nominativas da Deputación poderíamos votar en vistazo tamén, non? En algúns sitios caen como churros e noutros non tanto. Entón, iso habría que velo tamén un pouquiño, non decir que a Diputación reparte con criterios obxectivos, iso é certo. Tamén a Xunta ten o Fondo de Compensación que o reparte con criterios obxectivos e logo ten o adicional que se reparte un pouco pois facendo as políticas que estima a Xunta da mesma maneira que o fai a Deputación. O fan co mismo criterio e o fan co mismo reparto, co cal eu penso que entrar neso é decir cousas que faltan á verdade. Non teño moito máis que dicir. Segunda quenda, señora Rodríguez. Sí, bueno, entendo que é culpa da Deputación da Coruña que estemos hoxe aquí. Non é culpa do Concello, os concelleiros, o alcalde, deste goberno, de non saber que teñen que levar a pleno estas obras. É a culpa da Diputación por decir mal. Acaba de contestar eso vostede. Porque non o incluíron no pleno do mes de novembro. Porque a Diputación lles dixo mal. Bueno. Non importa. Hoxe estamos aquí para aprobar esta obra. É unha obra necesaria, como outras moitas que son. Non teñen, vamos, máis discusión. Hai que facelo. Se é verdad que esa estrada está bastante deteriorada e, bueno, adiante. Desde o Partido Socialista, como nunca puxemos impedimentos, nos vamos a poñer en ninguna obra. Moitas grazas. Moitas gracias. Señor Varela. E señor Pesardiña. Bueno, xa nos quedou claro que aquí goberna a Deputación da Coruña, non goberna o alcalde de Cabanas. Entón, cun proxecto feito do mes de xuño, cunhas bases publicadas en outubro, cunha comisión feita en outubro, imos facer un pleno extraordinario en decembro porque nos manda a Deputación da Coruña. Bueno, en fin, que quere que lle explique?
Criterios técnicos. Non hai nada arriba da mesa. A nosa abstención, nada máis. Non sei que máis criterios técnicos quere que ir ao camiño e ver os testigos que ven a monitorización que estamos a ter do camiño e a urxencia que ten do mesmo. Fala do proxecto do mes de xuño, ben, o que está indicando é que nos xa tiñamos proxectos avanzados no verán por se salía algunha convocatoria máis. O que está vostede poñendo en riba da mesa é a previsión deste goberno en ter xa proxectos pensados que ademais coinciden máis ou menos na cantidade da deputación que nos dá, co cal a planificación que hai no seu momento. Non goberna aquí a Deputación, iso non significa que non teñamos acordos co ente provincial e, polo tanto, que non teñamos que servir e facer as condicións que eles nos poñen, evidentemente, porque para eso son os acordos que firman as dúas entidades, o Concello Cabanas e a Deputación da Coruña, e por eso o Concello acepta participar no plan de obras e servicios da Deputación, pois evidentemente teñen algún condicionante. Insisto, primeiramente podría ser por resolución da alcaldía, posteriormente refrendado no pleno, finalmente non poido ser así, ese é o motivo de estar hoxe aquí. De acordo? Imos proceder á votación da solicitud de participación no Plan Provincial de Cooperación ás Obras de Servicios, o POS, o AD4/2025, coa obra de refacer o tramo do Muro das Cádivas na curva esa mencionada. De acordo? Votos a favor? Abstencións? E en contra ningún. Ben, pois aprobado o punto, non hai máis puntos na orde do día, levántase a sesión. Moitas grazas a todos por asistir.